Intercambio de coñecementos entre Finlandia e Abanqueiro. A boirense Ana Lojo estivo nun centro finlandés onde coñeceu de primeira man a súa forma de traballo. Ao longo dun curso, os mestres tamén poden vivir moitas aventuras educativas, non só na súa propia aula e centro de ensino, senón traspasando as fronteiras nacionais. Ese foi o caso de Ana Lojo, que optou a unha axuda do Estado para realizar unha mobilidade e ver como se traballa fora de España e fora do seu centro, o CEU de Abanqueiro. É unha estancia profesional no estranxeiro, que é algo que leva o Ministerio de Educación, Deporte e Formación Profesional. Entón, digamos que son como unhas axudas que saen 120 vacantes en diferentes países de Europa, e aí todo o profesorado a nivel estatal que queira participar, pois ten que mandar os requisitos que lle requiren para poder ser baremado. Entón, digamos que neste tipo de axudas é fundamental ter unha carta de convite do cole ao que se vai a facer a estancia, porque senón probablemente non se sale seleccionado porque son moitos puntos os que dan por esta carta. Había máis de 100 solicitudes de mestres de toda España para acudir a Finlandia e só 10 prazas dispoñibles, e unha delas ocupou na boirense. Estuve nun colexio que se chama Rastala, en Espoo, unha cidade de Finlandia. Estuve en 2 semanas, a verdade é que estuve moi contenta porque toquei diferentes ámbitos, tanto estuve en job shadowing tanto como na aula de finés, en inglés, despois teñen, por exemplo, como uns talleres, son áreas, son asignaturas, son áreas, pero son como se foran uns talleres, de feito un é de madeira, como se fora un taller de carpintería, están moi ben dotados, despois outro é como de textil, os nenos fan a súa propia, deseñan e elaboran a súa propia roupa, despois fan un desfile que tamén poden presenciar. Estas dúas áreas chamaronlle especialmente a atención, polo que realizou unha videoconferencia co alumnado do CEU de Abanqueiro. Coñecendo os meus alumnos, penso que sería moi apetecible que les viran pois, como traballan alá, a verdade é que lles gustou moito ver que tipo de actividades, porque eu tamén dou plástica en inglés, e moito pois, poderíase enfocar un poquinho esa área de plástica, e teremos en mente ideas para futuros proxectos. Puido coñecer de primeira man a metodoloxía de ensino de Finlandia e obter novas ideas para desenvolver cos seus alumnos. O proxecto, a palabra que utiliza é job shadowing, é iso, job shadowing é ir a un centro a observar como traballan, empaparte, digamos, de todos os recursos e metodoloxías que ali hai para intentar despois implementar dentro do que se pode, porque hai aspectos socioculturais que xa conlevan a que non sexa factible levar a cabo esa implementación, despois traer, intentar facer impacto e difusión da mellor maneira posible para que se animen outros compañeiros e nada, compartir cousiñas da lá ca xente daqui que este interesada. Para facelo, realizará unha presentación a finais de mes para todos os docentes interesados no sistema educativo de Finlandia. Fixo tamén fincapé na necesidade de que os mestres estean sempre en constante formación. Todo aquilo que sexa nutrirse para despois poder ampliar a un como profesional, que tamén no persoal tamén, pois, sempre un se forma, non? Digamos que ese proceso é non só no ámbito profesional, pois todo é significativo, xa que todo o que aporte está ben porque se pode despois compartir co resto dos compañeiros. Entón, eu agradezco moito todo, de feito, cando hai algún tipo de encontro ou algún tipo de xornada. O importante ás veces non é tampouco o curso en sí, sino que te atopas con outros profesionais que che poden aportar cousas que lle funcionen na aula. Saíse da teoría dos libros para coñecer doutros mestres formas de traballar que axudan aos máis pequenos a aprender.